O torneo de fútbol base a Banqueiro vivirá a súa 15ª edición. O Estadio de Vista Alegre acollerá esta competición que se desenvolverá os días 8, 9, 15 e 16 de xullo. O fútbol volverá a protagonizar o calendario deportivo da fin de semana na comarca. Os torneos toman o mando en esta ocasión será quenda da competición de fútbol base a Banqueiro Sociedade Deportiva Trofeo Concello de Boiro, O Estadio Boirense de Vista Alegre abrirá as súas portas para albergar este torneo que se desenvolverá os días 8, 9, 15 e 16 de xuño e que vivirá a súa 15ª edición. El día 8 tenemos unha fase previa eh, Benjamín e Levín con equipos en lista de espera para poder acceder a esa fase previa. El domingo día 9 tenemos la fase final pre-Benjamín e Viverón, fútbol en sú estado máis puro y el 15 y el 16 fase final Benjamín y fase final Alevín. El año pasado más de 4000 personas visitaron los campos de Vista Alegre en los 4 días de torneo y este año pues esperamos que más o menos sea la misma la misma cifra, porque son dos campos, no tenemos capacidad para más equipos, tendríamos que cambiar de instalación. Entonces, queremos aglutinarlo todo en la misma y no tenemos más. Entonces, creemos que es un impacto económico bueno para la para Boiro y para la zona torneo no que participarán equipos de toda a comarca e tamén chegados de diferentes puntos de Galicia. El Celta e Deportivo este año se disculparon porque tienen torneos internacionales e non poden asistir pero eh, tenemos las mejores canteras de Galicia, desde Santa Mariña, pues Ural, Club Deportivo Lugo, Orense, de las cuatro provincias, viene, como te decía antes, lo más destacado. Y aparte de eso, eh, Ramón Buján se preocupa de que los equipos que durante la liga llevan una, un van destacando, pues eh, invitarlos para que el nivel del torneo, el nivel deportivo no, no decaiga. O prezo da entrada para asistir ao torneo é de 4 euros e por cada entrada recibirase unha rifa para participar en varios sorteos, xa que as xornadas de fútbol iniciaránse ás 9 da mañá e se estenderán ata as 9 e media da noite. Exactamente, la fase final la conforman 64 equipos, pero en total yo creo que son 100 más de 120. En total, de equipos participantes, sumando as 4 categorías, representan a más de 60 clubes de, de Galicia. O sea, hai unha representación de todo, de todo o territorio galego. O Concedero de Deportes de Boiro, Marcos Fajardo, agradezou a implicación neste torneo da Escola de Fútbol Municipal do Abanqueiro e de Gealsa, ademais das achegas de todos os colaboradores. Un torneo tan importante que, que, bueno, que veñen as mellores canteiras, como ben dixo antes Julio, de, de Galicia. Non? Eh, eu se, sempre, sempre suelo decir que as gracias volas temos que dar a vos, porque Sin, sin as directivas, sin toda a xente que está traballando aí de maneira altruista día a día co rapaces, non solamente facendo unha labor deportiva que evidentemente están facendo o deporte que máis gusta os nenos e as nenas, en este caso o fútbol, eh, sino que os están cuidando e facendo unha labor social importantísima. No? Están facendo unha labor pues, eh, pues eso, de, de conciliación para que os pais podan ir a, a traballar. Que agarda que esta nova edición do torneo de fútbol base a banqueiro sexa un éxito. Vai ser ser pues, unha festa do fútbol. Unha festa do fútbol, bueno, pois pues, eh, sigue sendo o fútbol o deporte O deporte, eu creo que en, bueno, en toda España, donde máis seguidores ten, donde máis licencias hai, e, e, bueno, e vai a ser dous fines de semana de, de festa, de festa futbolística, de fútbol base, de deporte, de familias e de moita xente, porque o deporte, evidentemente, así o así dixo antes Julio tamén, e, trae moita xente de fora. O fútbol base terá novamente o seu protagonismo na comarca co torneo a banqueiro Concello de Boiro, que se desenvolverá esta fin de semana e tamén a vindeira en Vista Alegre.